bueno. É así. Xa temos o vídeo posto, É que queres falar? A ver, falalle aí. Como Eu que sei. pasaste? Primeiro haberá que esperar a ver se ven xente, porque hoxe, claro, hoxe é lunes, pero a xente ao millor, Os alunos dos zapateiros, pero é día santo, non sei. zapateiros. Claro, os alunos dos zapateiros. Aquí, os lunes son dos zapateiros. Sí. É porque se chaman os lunes de zapateiros. Pois, nin chica. Porque o domingo como vas ao baile e rompe as suelas dos zapatos. Eu non sei se escoitaste des algunha vez. Ves, algunha xente sí que hai. Hai aí 4 ou 5 personas já. Sí. Un pouquinho, pero bueno. O lunes é dos zapateiros toda a vida. O lunes, aquí dice que o lunes é dos zapateiros. Sí. Porque antes os zapatos non eran como agora. Claro. Antes os zapatos eran... Si, o que os tiña? O que tiña zapatos eran alpargatas, máis ben. Eran zapatos feitos, non tiñan cuero por abaixo, eran de esparto. Non sei de que eran. Si, bueno, de esparto moitos. De esparto ou de tela. Entonces, claro, se o domingo ibas a bailar... Rompía los ventillos. Como se chamaba? Como se chamaba a festa que se facía os viernes? Que se facía no curral? Que se facía no curral e de que? Bueno, pero eso acordo eu para os meus pais, Claro. Nós, cando éramos rapaz, tiñamos bailes xa, Pero como era? A fiada. Era a fiada. A fiada. Sí. Hola, bo día, Pili. Os bailes facían fiada. Pois, cando a miña nai era pequeniña, imaginadvos, pois fai 80 anos. 80 anos, Pois diría, 4 ou 5 anos, ou 6. Ou menos, claro. Ou menos. Cando os seus pais iban a fiada era... Era unha festa que facían ali nun soto, nun baile. Noso, un baile, con unha pandereta. Porque antes non había salas de fiestas, nin nada. Entón, os viernes ou os sábados, non sei, no fin de semana, que sería no viernes ou no sábado, Non me recordo, eso sí que non me recordo, pero que a fiada fun con meus pais, xogando por ali, eles bailando. Claro. Os rapaciños andaban por ali a xogar a enredar, e os maiores iban bailar. Sí. E chamábase a fiada. E facíase no curral. Dun veciño que tuvera curral. E tiñamos un veciño moi guai, E levaban unhas pandereteiras. Tocaban elas as panderetas, Ou como dixo a miña nai, que a min chócame bastante, que ou un gaiteiro cativo. Xa, nada, tocaban así como fora. Levaban Eles tocaban como podían. Un gaiteiro cativo, mira ti. E bailaban ali. Supoño que cada un levaría un pouco viño ou a caña ou así, non? Non. Para ir a mosear. Pois era a maneira de mosear que tiñan. De bailar en algo. Iban bailar así a fiada, chamábase a fiada. E entonces... E xuntábase xente, Non se iba a xuntar, concho, todos os da aldea, non? Ou da aldea do lado tamén viñan. Si, xuntábase, enchíase, era un local moi bonito, moi grande, quero dicir. Preparado. Un soto moi ben preparado. E non había luz eléctrica, claro, fai 80 anos me caches na mar, ou empezaría a haber, non había. Puñían os candiles, non? Claro, candiles colgados pola parede. Puñían candiles, porque daquela non había luz eléctrica. Home, claro, ben onte ainda. Ben onte, a luz é de onte. Vos pensades que a luz eléctrica estuvo toda a vida aí? Non, xa de pensar que non, home. Non, a luz é de onte. Entonces, claro, como bailaban na fiada, e os zapatos non eran bons, que nos tiñan. Porque se non iban descalzos tamén. Xa. Pero, claro, o que tiña os zapatos estropeábos. Unhas zapatilliñas de esparto e tal, bueno, zafábanse. Cada un zafaba como podía. Entonces, por iso quedou de que o dito ese que di, os lunes son dos zapateiros. Porque os lunes había que levar os zapatos a arreglar. Había que amañalos para o próximo día, que de baile. Para ir ao próximo baile. Xa. É verdade, Sí. Bueno, eu sei lunes de Pascua. A ver, por que se comen ovos o lunes de Pascua, ti sabes? Porque é pecado comer carne, claro. Claro, a máis os ovos non se comerían sempre, eu que sei. Home, quen os tiña?
Quen non os tiña non nos Xa, comían. xa. Que normalmente quen os tiña non comía todos os que quería, porque vendíos. Home, moita xente vendíos. Nós non os vendemos, que eu sepa. Ningún. Que eu Venderían, sepa. home, algúns venderían. Que eu sepa. Non. Que eu sepa, non. Pero, bueno. Pero, bueno, quen Tamén non tiña tiña ovos... moitas galiñas, xa, me tiñan, como distí, 4 ou 5 ou 6, entendes? Claro, non tiñan poñían portellos sempre. tampouco moi grandes. Non que vivían debaixo os animales, debaixo da casa, con esos e galiñas. Claro. Vivían debaixo da casa, como vivían a maioría Como vivía, dos moita animales. xente, claro. Na aldea. Na aldea. Na parte de abaixo da casa. Claro, había un soto e ali estaban os animales. É lá. Pero supoño que será por eso de que o lunes de Pascua non se pode comer carne. Non sei, comíanse ovos. Comíanse ovos. Que nos tiña. Estaba moi ben que se facíanse ascuas, e cortábase un bolo de pan en rodajas, botábase nas ascuas, naquelas ascuas vivas moi bonitas, e botábase en viño, ou facíanse tostadas con ovos. Ai, moi ben, moi... Pero, escoita, o sea, nas ascuas do lume vivo puñense o pan a tostar. A tostar. Que collera o queimadinho ese. Sí. Sí. Pois iso non me acorda a min, non? Claro, cando eras ti pequena. Cando era eu pequeno, home. Facía o meu pai unhas ascuas de leña boa, que non tuveran... que non deixara residuos, cousas feas. Sabores malos. Sí, que fora de boa leña. De boa leña. Entón, ali tostadinho, sin estar que... A miña madre, que rico estaba aquel pan. Riquísimo, riquísimo. É máis, a ver, que así non estou vendo os comentarios da xente, que seguro que te están preguntando cousas. Ai, riquísimo, de verdad que sí. Sí. Pola Pascua se facía eso. Sí, non? É como era o das tostadas, botarlle o ovo encima, non? Ao estar quente, botaba o ovo escachado así cru. Como? Mollábalo en ovo. Botábalo en ovo a sartén. A tostalo ao viño, eu que sei, facían así o que sabían. Home, é máis o que tiñan. O que sabían máis o que tiñan, comían mellor que a nosa ahora. Ai, sí. Comíades bastante mellor. Isso é certo. Tarteiras de verdura. Sí. Así estamos fuertes agora como a cañón. Ai, que boa estaba, Dios mío, querido. Cocía esa verdura de cole, rachada ca man. Rachada? Sí, rachada ca man. Escaldrumada. Se cuadra con pedazo de touciño, que o touciño non nos faltaba nunca. E 2 patatas por ali cimentadas, mi madre, con aceite por riba, aceite, por si. Xa, quen tiña aceite tamén? Aceite, sí. Antes comprábase o que querías, un cuarto, un litro, entendes? Xa, antes era todo a granel, non viñan botellas, nin viñan cacharriños. Non, ibas comprar e ali os... Ibas comprar co teu xoquetiño. Claro. E é que ben. Pero estaba riquísima a verdura, Buenos días desde Cantabria, nos di. Así rachada está moito mellor a verdura que cocida cortada. Home, claro. Rachada cas mans. Que dá as fibras, polas fibras entra a sustancia que lle botaba un cachiño dentro a cocer as verduras a máis touciño, para comermos, claro. Home, claro. Estaba... Home, é que tendo un cachiño de unto... E o cacho de unto estaba riquísimo. O cachiño de unto xa fai o caldo solo. Ai, fai. Que non se lle bote moito máis, un cachiño de unto xa é casi todo. Sí. Pois sí, tes toda a razón. Ai, sí. De feito, mira, eu ás veces o unto non lle boto a canda a carne, e senón despois quito yo, porque non quero que se desfaja por todo o non se desfai isto xunto. Sí, home, descompónse listo. Xa. Pero é botarlle o unto a agua, e hasta o momento cheira a agua cocida con carne, pero é botarlle o unto e dixis, Dios, cheira a caldo. Que bo está. O unto é mágico. É lá. Bueno. É que moímos máis ben. Pois empezou o abril e ainda morremos de frío, miña nai. Xa. É así. Este é moito máis. Miña nai está-me cosendo un trapo que tiña aquí sin subrilo. A xente agora non sabe subrilar. Non lle dan o subrilo a nada. Cortan ca tixeira e deixan E deixan quedar a pincar aí. Deixan os fíos todos de lado. Hai que facer un punto dorsal para... Punto dorsal está facendo, miña nai. A ver, canta xente hai costureira aquí? Ten que haber un mundo dela. Home, supoño, terá que haber. Pois estálle facendo un punto dorsal para aguantarlle dos fíos, porque se me desfai o chirimbolo todo. Se desfai todo. Non ves o meu fío. Home, porque está aí todo desfeito. Sí. Ves que está desfeitinho, mira.
Home, home. Agora hai que chegar toda aí á beiradiña. É que agora a roupa non se fai para que dure, Claro. Agora a roupa vaise para usala E tirala. un par de veces é que se che embole xa para que compres outra nova, de contado. Eu non, eu devo ter peças de roupa, bueno, e ti tamén. Do catapún. Do ano catapún. Catapún chispún. Catapún. Sí, que a min ainda me... Bueno, algunha tiriña, pero... Sí. Mas que Eu, de feito, teño algunha roupa de hai 20 anos ou 30 ainda che vale. que a teño, claro, váleme, pero quero dicir que a teño máis nova que algunha roupa que comprei hai 2 anos. No, creo, chue. Porque se pon fea, ponse embolada, vai á lavadora e xa perde toda a forma, perde todo aquilo, bueno. É que non sea de lana, porque se non xa non ten forma ninguna. Bom, non ten porque xa agora hai lavadoras que antes lavabas á manos. Antes lavabas á man. Eu teño lavado moito á man, Tamén eu. Ti tamén, home, claro, home. Cando non podía a prova nin ca... Sí, nin calma, pero... Nin ca roupa. Quen che levaba, que me dixías ti, que che levaba o cesto para cá a Pachas? Xa. Bueno, unha veciña. Xa. Que dixía, deixa a miña filla que che levo eu. Che levo eu. Non podía porque a roupa se cae ainda tal, pero mollada... Mollada, chegalle ben. Mollada vir con ela desde o muiño de Correa hasta onde vivía a miña nai, pois pode haber ben uns 5 kilómetros. Ou 4. E íbamos ali moitas veces a lavala, sí. E iban ao muiño... Daquela era máis grandinho, home, daquela era máis... É porque estaba limpo, home. Estaba preparado e axeitado. Ao muiño de Correa. Porque era un muiño que era un muiño que había nun río, o sea, nun río o máis principal que había na aldea. Porque despois no inverno lavabas en calquera rejo, quero dicir. Xa, había agua en todos os lados. Había agua por todos os lados, e a agua antes estaba como máis coidada, máis canalizada. A xente coidaba moitísimo da agua. O máis limpaba os regeiros. E limpaba os regeiros, limpaba os valos das hortas, canalizaba ben toda a agua para que a agua non lle fixera mal ás hortas. Non había horta enchoupada, home. Non. Daquela non había hortas enchoupadas. Entonces, contalle aí como facías cando lavaban a roupa nun regueiro, quero dicir que tampouco tiñan que ir a un río de pedra a lavar. Tiñan unha pedra e puñían... Ou puñelas ti as pedras, claro. Ali puñela ti no regueiro. Puñían a pedra no regueiro, facían como o lavadero, esperaban a que a agua correra e iban a limpando e para que o xabón non lle caíra nin estuvera na terra. Donde hai muiños, ese era o muiño bo e de importancia, pois a agua xa é máis... Limpa, claro, máis corre máis. Mais limpa, corre máis, máis anchos os regatos, máis anchos. Sí. Está ben. Sí. Iba moitísima xente lavar aí. Home, era o sitio que había para lavar. E depois tamén había o de Artes, había un dos ríos máis grandes que temos, eu non sei, non vos vou dar os datos, que non me acordo, pero é un dos máis grandes que hai, é máis antigo. E xe largo, Home, claro. O de Artes. O de Artes, sí, tamén ven de Correa. Tamén é do mismo río? É do mismo río, sí. Home, claro, a ver, é que ao largo do río tiña que haber lavadero. Van ao mar. Claro. E antes iban así, iban pola mañá. E viñamos á noite. E viñan á noite. Cunha botelliña de lejía. Ai, lejía había, máis mellor que a de Orre. Moito mellor, home. Lejía mar, ou a lejía mar. Acordades vos das botellas de lejía mar? É que era unha botelliña así, do tamaño dun biberón de bebé. Era así, dese tamaño. Mira como che recordo. Acorda, non me vai a acordar. Tiño un mundo de anos, Era unha botella azul, así como este fío. Sí. Así unha cousa. E tiña o tapón blanco, así como este fío. E tiña un taponciño blanco pequeno arriba. Pero cheiraba, aquela lejía así que cheiraba ben. Cheiraba a clor. Mais pouca facía falta para a roupa. Pouquiña. Tiñana como ouro en paño, claro. Daquela, cuidado. Mais non todo o mundo tiña aquela que había que poñer ao clareo. Ai, si, Non? O clareo, calabo, que había cada tendal que daba asco. Porque se iba a lavar cando se lavaba, era o que había, non? Pero para blanquear a roupa, botábase o sabón, e estando mollada e con sabón, puñase encima das silveiras, estirada, a que lle dera o sol, e a acción do sol, co sabón,
quitaba as manchas. Home, claro. Bueno, sigue as quitando, pero ahora xa ninguén o fai. Non creo que haba ninguén que poña a roupa a clareo. Ninguén, nada. Non. Home, non, ben seguro. E despois alá botaba todo o día. Claro, todo o día a contar contos e xuntábamos moita xente. E cantar. E contábamos contos. Algo tiñas que facer. Mentre lavaban ou contaban contos e mentiras e falaban mal da xente. Ou cantaban tamén. Que? Si, xa sei. Había unha muller que nos ríamos moito con ela, porque, claro, antes non todas tiñan Xirola. brajas, claro. E entón ela, pois, a prova, ai, Dios que perdone, era moi simpática. Xa lle perdonou. Moi simpática, pois, poñese no medio do río, e pajarito mío, si non comes ni bebes, agua del río, agua del río, agua del río. De verdade, ríémonos. Ela como nos ríemos, facía así moitas veces. De verdade, Pajarito mío, pajarito mío. Pajarito mío, si non comes ni bebes, agua del río. Agua del río, chocolate. Agua del río, pois si. Botaba lle agua a pajarito. De verdade. A prova non comía. Claro. Non comía ni bebía, botaba lle agua do río. De verdade, ríamos. Miña prova. Así é que nos ríamos. Pero facía o ben. Rías. Facía ben. Home. Facía o que tiña que facer. E despois agua del río. Agua del río. Chácale. E ríamonos, pasaban no lojualle. Bueno. Si. Vos vistedes como enfiou miña nai a agullo, non? Sin mirar para ela, casi. Pois así. Ten a vista mellor que a min. Teño. Para coser tiño que poñer as gafas, Para coser ten que poñer as gafas, pero nada máis, Si lle acordan. Bueno, claro. Que tampouco lle fai falta encender a luz, nin nada, ponse aquí ao ladinho da ventana. Ai, si. E xa cose moi ben. Miña nai... Mas que a cortina baixada, non se pode levantar, que se gasta. A cortina, non me acordou ainda. Si se levanta, gastase mucho. Non, é que non me recordou, é igual, total vez igual. Miña nai é unha costureira de matrícula de honor. É das mellores costureiras do mundo enteiro. Daquela, si. Daquela é máis da hora, que non sei se haberá ahora costureiras que fagan costura como faz ti. Ai, bueno. Arregla, colle os defectos de toda a roupiña, canta, fixo o meu vestido de novia. Ai, fixen 4. É que conste, fixo da novia, fixo da madriña, fixo da nai, fixo da damas de honor 2, ou dunha cuñada, ou unha falda, de tua prima que fixo o meu, e despois, o meu vestido de novia, eu dixía, faltaban, eu non sei se faltaba ni un mes para a boda, e dixo, mamá, pero cando vamos a empezar o meu vestido? Facía yo de todo o mundo. Xa. E dixo, pero temos que empezar. Ala, cala, que nunca Dios máis pena me dera. Que iso faise nun instante, eu ai, mi Madrid. E sin empezar o vestido da boda aínda. Non, daquela, bueno. É casime de verde clariño. Verde mazán é moi bonito. Verde agua. O ajo, si. Xa me gustaba o verde daquela. Hasta tal punto que nin sicara me intentín sicara buscar por un vestido de novia, porque non iba a ver ao meu gusto, eu blanco non quería. E, bueno, fai tantos anos, daquela non había vestidos de colores, agora ao mellor podes ir a buscar e ao mellor encontras. Non? Ou encontras cancho faja, non sei. Non creo que non faja, si. Pero a min fixo-mo mami. Boa. E fixo os cojís de levar os chismes e todas as cousas. Están chulos, Todas as cousas fixo unha sala. É unha moi boa costureira. Boa. Mira, Josefina di pajarito. Pajarito como é? A ver, repite. Pajarito. Non. Pajarito mío. Pajarito mío. E é que se non comes ni bebes agua del río, pajarito mío. Si non comes ni bebes agua del río. Agua del río. Xa que o proviño do paxariño non lle comía nin bebía. Nada, algo lle tiña que dar. É como o Cal de San Roque. Agora tamén. Agora de verdade, pero daquela rímonos moitísimo. Home, algo tiña. Nunca tal a oír, ou verdad, nunca tal a oír, amor, entendes? Claro. Teña profe, de verdade. Anda, carai, Sí. Pajarito. Lá ti non sabías? Non. Eu non estaba ali aquel día. Coño, pero... É que sei que
Igual me dixastes, pero non me acordaba. E o outro que non era San Roque, era San Antoniño. San Antoniño... Bueno, mas que ten un meniño, nin come nin bebe, sempre está gordiño, non? Pero dilo tan entre dentes, penso que a xente que che escoitou. Ou penso que a xente que... Bueno, a ver logo. A ver. San Antoniño ten un meniño, nin come nin bebe, está gordiño. San Antoniño ten un meniño, nin come nin bebe, está gordiño. Claro. Iso debe de ser porque fixeron unha estatua de pau. Bueno. E puxeron un meniño gordiño. San Antonio que é o dos condutores, que ten un meniño no brazo. Non, ese é San... Pancracio, non. Non, ese é o das casas. O de poñerlle a moneda de 25 pesetas, non? Ai, pois non se me acordo o San... O que ten un meniño no ombro, home. Ah, San Roque. Ai, ese é o do can. San Roque do Can, cará. Pero ese leva o meniño no ombro, entendes? Ese é San Cristóbal, parece-me que... Ah, San Cristóbal é o dos condutores. Sí. Pero non sei... Cando vas a enseñar el vestido de novia. Bueno. Un día. Eso teño enseñado, Sí. Sí, creo que algunha vez só o puxen. Agora non me abracho. Bueno, non ha de ser tanto, Nusca. Ai, que mamá, antes era así, Xa, delgadinho. É así. Sí. E bueno, non é que agora estea tal, pero antes era así. Pero hai no de enseñar. Ai, Dios mío. Bueno, daquela foi bonito. Home, claro. Ai, sí. Home, claro. É máis fixo o traballo que tiña que facer. Máis fixo o traballo que tiña que facer. Moi ben feito, Sí. Un traballo moi ben feito. Eu chegaba de traballar da fábrica e veña a pegar bolas. No velo. No velo, mimad, bolitas. Cada, non sei se era cada centímetro ou cada centímetro ou cada 2 centímetros, cose bola. Aprendín a coser, porque eu non coso, miña nai é unha artista. E máis é das costureiras de antes. Ela di bué, porque non é moi humilde. Pero ela, mira así... de baíñas. A ver, conta, que se calín. Que se nunca escoitín tampouco, a ver. Cose mal e fai as liñas. A ver, volvamos. Ou cose ben e fai as liñas. Costureiro de laíñas. De baíñas. De baíñas. Non sei onde é. Baíñas ha de ser un sitio. Onde? E cose mal? Ou cose mal ou cose ben e fai as liñas. É igual. Enfía a primeira, Home, estaba che boa. Eu ainda nin con gafas non sei se enfiarei a primeira. Cala a boca. Non, nin de coña. Eu estou chiquinho. Ai, Dios mío, que lindo. Bueno, pois daquela aprendeume a coser as bolas do velo, porque claro, había moitísimos... Claro. Había moitísimas bolas que coser, e como deixou o meu vestido para a última hora, eu penso que o día antes ainda estaba acabando de fazer o vestido. Pero ela estaba toda tranquila, que se facía rápido. É verdad que si, que o fixo rapidísimo, fixo o vestido de novia en 3 días. Nada. Mira, pon aquí María. O costureira sin dedal cose rápido e mal. Claro, pero eu teño dedal. Estaba che boa que miña nai Estaba che boa sin dedal, non se pode coser. Miña nai sin dedal. E mira que me dixía a min, pon o dedal para coser as bolichas, non aquel, porque eu non coso nada. A ver... A niña non... Nada. Dúas costuras, como sei que teño aquí a profesional. Que lle dixo, mamá, isto ras, xa me arregla ao momento. Ai, sí. Pero daquela dixíame, pon o dedal para coser as bolichas, e fai así. E aprendín a coser unha cousa así parecida co que estás facendo agora. E cada 2 puntadas ou 3, bolicha. Veña bolicha, a pegar bolichas. E a min o dedal caíame do dedo. É que eu non sabía, jolleu, pero para que é o dedal? Que non o entendo. Bueno, aos 3 días ou así sí que entendín. Porque depois xa me doía o dedo de empujar a agulla. Esa me facía mal a agulla. Ten a vista mellor que a min. Ten a mellor que a min tamén. Recaraja. Nunca dias máis pena lle dera. Ve a la mellor... De verdad que a veces agora cas gafas porque está a coser así de cerca ou tal, pero... De momento, gracias a Dios. Nas pompa nada. Non, caraca. É un estorbo. Costureira sin dedal cose pouco e cose mal. Miña nai cose con dedal. É máis é un dedal que debe de ter tantos anos como a ti. Bueno, teño varios, Sí.
pero ningún é novo. Non, ó. As estreno non. Quero dicir, ese dedal, cantos anos ten, Dios mío. Os dedales non se gastan nos superfos. Tamén é verdad. Eso tamén é verdad. Os dedales non se gastan porque se van a cambiar. Bueno, pois eso. Lunes de zapateiros, chámase. O lunes de Pascua chámase tamén lunes de zapateiros. Pois sí. Remendar os zapatos. Bueno, remendalos ou arreglalos. Arreglalos, a poñerlle outra suela nova, porque sabíades cando miña nai iba para a festa de moza, non había tampouco tantos zapatos, andaban moitas veces descalzos, bueno. E para non manchar os zapatos, levalos cada cotelón nos dedos, sangraban todo. Porque cando iban para a festa ou así, non iban a manchar os zapatos, estaban seguros. Iban na man. Iban os zapatos na man e iban descalzas a andar de noite, pois, polo monte. Daquela. A levar cotelóns nos dedos e así, e depois chegaban alá, lavaban os pés no regueiro e poñían os zapatiños novos para ir á festa, guapas. Os dedos a sangrar. Ai, algunha vez sí. Algunha vez sí, os pés a sangrar. Non todas, pero algunha vez. Pero os zapatos limpos, sabes? Pero, bueno, brillaban que daba al cielo. Os zapatiños sempre limpos, e a cabeza ben peinada. O resto iba como iba. Pero... Bueno, o resto iba lavado tamén, home. Tamén, home, pero... Se lavábalo ar carajo reverendo. Ai, sí, home. Eso ten que ser mañán e noite. Hombre. Estaba choboa. Quitarlle brillo. A quitarlle brillo, Lolo. Vai non se chover, manda carai. Bueno, a nós non nos colle, miña filla. Non, aquí non. Libre de mal. Temos que ir facer os recados e collenos aquí sin facer os recados. A ver, quen nos hai por aí? A ver, buenos días. Dinos Eloína. Oites algunha vez o nombre de Eloína? Eu tampouco. Hola, Eloína. Buenos días. Que entretenidas estáis. Un besín desde Asturias. Aí ao lado. Ai, sí. Está chovendo tamén en Asturias, porque aquí está un tempo cativo. Feo. A mañá quentaba o soliño. Sí. Bueno, agora, que eu levántome cedo. Bueno, máis cedo levantas aquí miña nai, que está moi avispada. Pero, claro, agora levántome ás 7 da mañá e de noite pechada. Antes levantábame xa casi salía o sol, e sin casi. Joder, eu se levantime non me daba así afeito, dixo, ai, que de noite é hoxe, debe de estar a chover. Estaba trubado. Hasta que abrín aquela e dixo, má, que cambiou a hora. Ai, mi madre. Cambiou a hora, e hora de noite pechada. Bueno, saludos desde Suiza. Ai, que ben. Cuidado, Que maravilla. Están alá tamén a desayunar, a tomar o cafeíño. Ves? Pois, sí. Bueno, tamén así despois á noite é máis tempo de día. Claro. Pero de todos os xeitos, se está clariño, que se está trubada, a noite igual. Buenos días, guapas, desde en Vizcaya. En Vizcaya fai sol. Edume tampouco nunca escoitei. Non. O nombre. Os hai nomes raros, pero daquela había os tamén moi raros. Daquela había os máis raros. A ver, dinos un nombre raro daquela así, deses raros. Tía Agripina, non, Agripina, bueno, Agripina ainda se escoita ahora algún. Sí. Pero deses nombres tamén había raros, É que faz a 7 levantada, é que bajo deitada. Arre, carajo. Digo, que se fai. Faise de todo. Sí. Eu voume nadar. Vou á piscina todos os días. Bueno, todos non, pero eu ás 7 da mañá. É que faz, se despertas, a min desperta-me o sentido. É unha vez que despertas, non. Mira. Claro, se non dormes. Desde Madrid, unha portuguesa. Biquiños, Olguita, que tal? Bos días desde Guipúzcoa tamén. Mi madre, hai xente de todos os lados. E unha desde Portugal. Perfecto. E desde Madrid... Estivemos a semana pasada en Portugal, pareceme ben. Estuves en Portugal? Sí. Foiche a San... Como é? Cambio de Lonxe. Foiche a San Cambio de Lonxe. Miña nai vaiche de romería en romería, ahora que empeza a primavera o verán. A primavera o verán vaiche de romería en romería. Home, seguro que sí. A San non sei que de non sei canto. San Cambio de Lonxe. A todas. Mi abuela se llamaba Valeriana. Valeriana! Mi madre, que vida. Mira ti, é que deses nombres sabía moito. Pois non é feo, Valeriana. Non é feo, non. Sona ben, quero dicir, é bonito, é sonoro. Sí.
Valeria. Que guai. A ver se aparecen por aí máis nombres raros. Adriana desde Malpica. Bueno. Tamén aí ao lado. Tamén supoño que estará o tempo así medio cativo. Bueno, onte non estaba, máis fomos por aí casi. Onte non estaba que? Onte non estaba bo día. Onte estuvo bo día. E onde fostes onte? Fomos a... Como é? Ao Cristo de... De Finisterra, Finisterra. E recórdame polos cabos, porque Finisterra é un. Non? Si, a ver, dille aí os cabos á xente. Os cabos que hai en Finisterra. A ver, dille aí. Hai 3 ou 4. Na Coruña. Que é o de Finisterra, Toriñana, Estaca de Vares, está na Coruña, do Peñas en Asturias, é do Machichaco, Vizcaya. E polo cabo xa sei onde vou. Vos escoitastes? Pouca xente vai a ver que sepa os cabos, de Galicia. Ei, miña nai. O Machichaco, non sabía eu? É do Machichaco, está en Vizcaya. E o Machichaco está en Vizcaya. En Vizcaya, sí, señorita. E polos cabos, sabe para que sitio vai? Claro. Sabe se... Xa. É que está como as palomas. Ela sabe para onde vou, para o cabo. Está en Vizcaya. E o Machichaco... Fomos moi ben ao Cristo de Finisterra, encantoume. E tamén estaba cantando, choveu. Bueno, encanto fomos no coche. Pois aquí choveu tamén toda a mañá, mamá. Pero ali estuvo un día, que bonito estuvo, Dios mío. Miramos todo o encontro. Moi ben, moi ben. Moi chulo. O Cristo é moi bonito. E que che parece Airas? Airas sona moi ben tamén. Tamén é bonito. É bonito. E nunca escoitín, Non, bo. Pero Airas. Airas. Ole! Está ben. E acordanche máis cousas así de cando era... Miña nai, cuidado, Bueno. Que ten os seus estudios e ten moi boa memoria. Bueno, pero estudios, os ríos é así. Eu sei que me dixías de memoria algunha cousa máis. Os ríos? Bueno, home, eu sabíos casi todos, pero son moitos anos, Ana. Que van a ser anos, muller, que van a ser anos? A ver. Sei o Miño, que nace en Puente Miño, non? O Miño nace en Puente Miño? E que máis? Bom, xa non sei. Miño, Duero, Tajo, Guadiana, Guadalquivir, Segura, Júcar, Turia, Ebro, Llobregat, Ter... Ves, mira como tú sabes, meniña. Eu tamén sei os ríos de España. E algúns afluentes de algún río tamén me acordan. Porque eu... E os afluentes tamén, si. A ver, ti sabes os afluentes de algún río, lá? Do Tajo? Pois non sei. Agora xa pasou de conta. Sí que sabe, o que pasa é que agora mesmo collémola así, pero sí que sabe. Cando empeza a retalear... Home, se penso un pouco, pois sí, pero como non me fai falta pensar... Tajuña, Manzanares, Henares, Guadarrama, Lerche, Tierta, Aragón, Guadiela, Almonte e Salor. Ves, temos que aprender. Hombre, que pensas que eu que non sei? Un nombre raro é Marciana. Pois sí que é raro. A verdad que Marciana. É como extraterrestre de Marte, non? Sí, unha cousa así. Os de Marte son marcianos. Sí. Nunca escoitín tampouco, Sí. Hai nombres moi raros, o que pasa é que non practicas en coller os nombres raros. Bueno, sí, Modesta. Conozco algunhas en Cantabria. Aquí Modestas tamén hai algunhas, Vos días dunha galega desde Lanzarote, desde Canarias. Canarias, sí. Moi ben. Non perdes esa gracia. Moita energía. Biquiños, mi madre, biquiños de todo o mundo por aí. Ai, que faltas, Dios mío. Buenos días ás dúas, Nusca. Disfruto desta mamá. Pero non me enseña cousas, entón se non me enseña... Vou na cambiar. Por outra que non sea tan bella. Por outra que non sea tan bella. Vou cambiar de nai. Ai, Dios mío. Vou coller unha con un nombre máis guapo que Lolo. Mais diferente, sí. Mira, outro retaleo. Costureira, sen dedal, cose rápida, cose mal. María, que non sei cantas veces me repetiron ese, Ese, sí. Tes nos que dicir outro. Eso dixía a miña abuela, só dixeron antes, varias veces, ademais. Non debe de haber moitos máis de costureira. Non haberá moitos, sí. Porque os costureiros pouca xente quer ser, entendes? Xa. Olha, dá por aquí outro repasinho. Pois, agora... É igual que agora, moitas costureiras de agora, ainda que poñan dedal, cosen pouco e cosen mal tamén. Sí. Bueno, máis ben cosen mal tamén.
Xa. Ás veces vas comprar unha prenda de roupa, Dios mío, non ten a forma... Ai, nada. Nas aquelas non che ten a forma das mancas, os pantalóns son dreitos, cortados, non teñen parte de atrás nin parte de diante, son idénticos por detrás, non che collen as cachas no pantalón. Non se colle, sí, é certo. Mais mal feita a roupa, Dios mío. É moi raro encontrar unha prenda de roupa que estea... Bueno, Ben, nós practicamos. animades o día e cada unha cos seus talentos. Que queres? Está ben? Miña abuela dáballe moi ben a costura, pero eu collía unhas, non sei, que non vixo ben. Non. Mi mãe, que me quedaba... quedaba-me arriba. Moi bo día, desde Galicia profunda. E lá onde é iso, logo? En Orense ou que? Será en algún sitio. Que está facendo Lolo? Pregúntanos Marichousa. Marichousa, mira, apellídese como... Tocaias, sí. Sí, apellídese como a nós. Chousa. Somos ainda tocaias. Lolo está a coser. Está a cosicharme aquí un trapo. Sí. Que a xente agora non lle dá costuras aos trapos. Xa. Pasa de calle. Pasa de calle, sí. Mira, miña bisaboa chamábase Alcira. Ai. Eso eu nunca escoitei tampouco, Ai, coño, que nos cae o teléfono, Lolo. Cuidado, a ver por Aí xa está guapo. Buenos días desde Mañón. Onde é Mañón, mamá? Ai, non me sona. E lá? Como non che vai a Porque non sonar? me sona nada. Pois a mí tampouco me sona Mañón, tampouco non sei onde é. Non sei contar un día. Así que, pois nada. Bueno, mira unha cousa. Como se di agora? Botouvos moitas cousas os padriños e as madriñas, ou como se dixe. Non é como o día de Reyes que se di que che botou os Reyes. Non? Antes daban cousiñas que probas, agora... A ver, agora vaise todo de madre porque agora parece que hai que regalar como mínimo un coche. Sí. Un coche novo de segunda man xa non lle vale. Ala, Su, ela José non está traballando lá. Su non nos foi traballar hoxe. É a miña panadeira preferida do mundo, sí. É no norte da Coruña. Ah, bueno. O sitio ese, como era? Non me acordo. Pois no norte da Coruña, pois aquí. Pero po o norte. Bueno, pois botaronvos moitas cousas os padriños e as madriñas. Que daban antes logo de bolo? Un bolo? Un bolo, alguén... Bueno, rosca non había, xa. Non creo. Pero dabanche un boliño... Un bolo de pan? Xa. Ou medio bolo de pan? Ou medio bolo. A mí dábame medio bolo sempre. A madriña, o padriño xa nin chica. Nin chica nin patacón, non se foi. Saleu a por tabaco e non volveu nunca máis. Non volveu, sí. O padriño non se sabe nada del, pero tamén regalaban os ovos. Bueno, había tamén quen che daba, sí. Quen non tiña galiñas, o bolo da Pascua eran ovos. Nós tiñamos, claro. Entón, claro, regalabanche un cachiño de pan. Claro. Un boliño de pan. Un boliño de pan, sí. E como era aquilo cando foi da guerra civil, que lle daban, viñanlle traer, que a cada 15 días ou así, o pan aquel que vos daban, que era... Ai, bueno, nome, claro, a ración. A ración chamábase. Iba lá coller a ración, pan de carioca. Mi madriña, que pan tan malo de Virgen do Carme. Pero era o que había para comer. É o que había. Pero era malísimo, malísimo. Pan de carioca. Acorda-vos algunha de vos? Mulher... Home, a ver, ten que haber aquí xente que se acorde. Se son da miña edad, sí. Se son desde da súa edad, bueno, sí. Da guerra civil. A ver, tamén pode ser un pouco máis... Bueno, sí, claro. Lentillas, lentejas que non se comían, porque lá non se sabían facer. Mas comémolas hoxe, encántanos. Xa, pero daquela... O mismo que a Casanorias, non sabías facelas. Acabastes, que nós tuvémolas sempre o pan dábanllas ás vacas. O pan ese de carioca, sí. Diz que amargaba, que era como... Era malísimo, era... Malísimo. Despois masticábalo, é como se fora... Nada, o fermento de peneiraron aquela, como lle chaman? Salvado, como se fora... Malísimo, malísimo. De carioca, e de mirar despois en internet que é carioca? De carioca, sí, señor. Bueno, que ao mellor chamaban así como lle chaman... Os bolinhos ben feitos e amarillos. Ai, sí? Sí, eran ben feitos, así sobre do amarillo, que non eran blancos, entendes? É que vos daban un para cada un? Pois, sí, era a ración. Levabas a cartilla e íbala a buscar. Tiñas cartilla de racionamento? Sí.
Tiña meus pais a cartilla. Sería por ser pobres, entendes? A ricos non había ningún mamá, e menos na Guerra Civil, quen era rico? Daquela non había ninguén. Franco, Sí. era o único, e os que Pero o algúns rodeaban. nós tiñamos a cartilla, ibas aquel día a buscar o que che daban. E daban Eu sei que lentejas daban, e iso daban, pero non sei que máis daban, máis cousas. Sí, Pero eres pequeniña. era eu pequena, tiría, non sei, tiría 6 aninhos ou 5, pero recorda, sí, 6 aninhos, pero recordo os soldados que estaban ali, que deixaron moitos retoños ali. Home, deixaron querendo ou sin querer. Un casouse cunha de Xan de Baixo. Ai, sí. Sí. Veña ahora. Sí. Así que, Cunha de Xan de Baixo. Que Viña- de morrer unha irmán de José de Xan de Baixo. Os- José os- morreu, o sea eles que morreron tamén. os soldados foron e deixaron fillos por todo o mundo. Sí, muller unha razón tiñen que visitar, meus probes. Non te jode. Meus probes. Pois manda Pero da caralho. ración recórdame, madre mía, si yo, como si fora... E acórdache... Chegares me doi unha cacha, Lulú. A recaraja. Que es? Cando eras pequena e rompera... Vamos a contar unha historia de terror. O se que é lunes de Pascua, que é algo de resurrección, ou algo así. Non, a resurrección foi onte. Onte, bueno, pois ainda anda a tombos por aí a resurrección. Pois vamos a contar unha historia resurrectiva. Resucitada. Cando miña nai era pequeniña, sempre a cando eras pequeniña, a ver se nos contas un día un conto de cando eras grande. Cando era grande, madre mía. Bueno, pois cando miña nai era Eu pequeniña. cando sea velha sí que eu conto, pero agora non. Sí, claro, cando sea vella xa vos contaráis historias de cando sea grande, pero agora mentres non é vella, Claro, non vai podes. contavos as historias de cando era pequena. Claro. O conto é que, bueno, onde vivía miña nai era como unha costa abaixo, non? Así, todo a carretera era todo costa abaixo. E entonces no alto, alá arriba, hai unha iglesia que ainda hai hoxe. Ainda eu. E o muro da iglesia era así moi alto, e subía, sacaron do muro para a iglesia, pero bueno, todo ese muro era onde estaba o cementerio. Era unha muralla. Era unha muralla cativa, bueno, daquela. Pois fai 80 anos tamén. Ben feita, sí. Pero 80 anos que tiña miña nai, pero ese muro ao mellor se tiña 200 ou 300 anos. Sí. Toda a vida a iglesia que había. Sí. E entonces viñeron unha vez uns homes a cortar os pinos dali de arriba do monte. E puxeron os pinos de tal forma que atravesaron un portal pequeno. Atravesaron nun portal, non? Que tiña o muro da iglesia. Entonces choveu moito. Supoño que sería como nestes días, que chove moito. Moito. E como é todo costa abaixo do monte, viña moita agua. Entón, a agua baixou, pero os pinos que puxeron nese lado non deixaron que a agua fora por onde iba sempre. E meteuse para dentro, para o adro da iglesia. E fixo un encharcamento. E chegou un momento que o muro, altísimo, o mellor un muro de 6... A esquina da muralla. O esquino da muralla. Sí. Non pudo con tanta presión de peso, de agua e de todo, e rompeu. Ainda agora me dá frío cando vexo daquela non. Sí. Porque o muro ao romper foise pola carretera abaixo con defuntos e todo. Ai, sí. Porque rompeu todo, rompeu o cementerio, romperon as caixas a tombos, osos de defuntos. Cabeciñas, cráneos. Eu colli unha cabeza dun cráneo de un menino. Ele viña a miña nai. E vía lá, ai, miña filla, empezouse a presinar. Ai, Ángel, ai, miña filla leva pa... Dame frío ainda ahora. Home, e ti eres unha meniña, ela veu esa cousa tan brillante. Tan bonita, brillante, tal. Ela vou, miña nai, miña filla, onde eu colli? Ela vou botala outra vez onde eu colli. Estaba xunta a nosa casa, pero bueno. Claro, porque foi todo a tombos. Imaginadevos a riada de agua, cando rompeu todo iso, era como unha catarata. Caixas a tomba, metía medo. O sea, toda a carretera, estou falando como de 600 ou 700 metros costa abaixo. Sí. Brrrun, todo abaixo. Sí. Defuntos, osos... E non era carretera, que era pedra. Ou xa hai carretera. Sí, claro. Pero daquela era pedra. Todo a tombos. Todo a tombos. A romper todo.
Que traballeira, vos imaginades. E claro, miña nai a prove, veu unha cousa bonita, redondiña, brillante. Brillante, bonita. Ai, E dixo, era unha meniña. A ver, era unha meniña de fai 80 anos. 86. Que pero tiría 5 ou 6, entón contamos que fai 80 anos, ou 81, 82, ou os anos que fora. E a prove, claro, veu esa cousa redondiña e gustoulle. Non sabía o que era. E levou o cráneo dun defunto, dun meniño, bueno, é un cráneo pequeniño, claro. E levou no para a casa. Ai, miña prova abuela. O que? Quedou a persinarse a abuela, quedou-se a persinar. Ai, Dios mío. Miña nai, bueno, leva a miña filha para onde vai, ai, leva a miña filha. Claro, pois a xente andou a aproveitar recaixas e de todo. Claro. Osos, a montón, despois a xente da parroquia tuvo que recoller toda esa suministra, imaginádevos, cando acabou de chover, difuntos por todo, caixas, atomos, osos, porque había... Perecille, imaginándose xa vale todo. Que barbaridade, Ai, moito, moito. Que barbaridade. Pensar, recórdame varias veces, non moitas, varias, porque daquela era unha cría, eu xa que ainda non se maría. Ou se que ainda non é bella, ainda lle acorda. Que moxiña, mamá, pinchaste-me ca agulha, rechispo, me cago no demo. Miña prove que ainda é pequeniña ela. Ainda é unha moza, está feita unha moza. E despois, hubo que volver a facer o cementerio, facerían unha fosa común, porque daquela non se miraban de quen era. Que ibas a mirar. Enterraron todo xunto. Todo xunto é listo. E volveron a facer o muro. Eso pouca xente o sabe, quero dicir. Claro, se non o contas... Claro, non contando. Se non o contas, quedas sin saber. Non sabe ninguén, pero a min, canto viva... Recórdame. Home. Porque era un caos, Home, imaginádevos. Mi madre, eu que contintiña que aquela bola que levaba comigo. Un cabeza dun menino. Ai, estou me imaginando chegar. Mami! Sí. Mira o que encontrei no camiño, mira o que encontrei. É que non te imaginas. Miña prova abuela había de quedar flipada. Bueno. Empezou a presionarse, ai, onde colexar? Porque ela estaba dentro da casa, non salía a mirar a riada, pero me gustaba mirar como batían aquelas caixas. Aquelas cousas todas. E vou mirar que hai. Jesús. Increíble. Mi madre... Pero recordará sempre. Os osos e as caixas dos difuntos ainda tal, pero os corpos que ainda estaban sin... Cala, por Dios, cala. Ai, recoller todo eso. O sacristán da parroquia janou o sueldo ese día. Si, baixaron. Bueno, viría todo o mundo. Puñeríase todo o mundo a recoller. Non, home. A xente non lle importaba, entendes? Os que estaban nos nichos. Pero os nichos non lle afectou. Non, home. Foron os que estaban no chan enterrados. Pero... xente había moita a recoller. Homes. Os homes. Homes, si. Mima. E depois terían que dar unha bendición, porque pensarían que era un mal... Non, porque xa sabían o que era, entendes? Fijáronse, a agua non tiña por onde romper, e rompeu, non salía. Pero a agua é o lume, busca sitio. Busca sitio por onde se a agua non a paramos nós. Non. Ha de buscar sempre para onde ir, vai aí por onde de a gana. Como dixo eu, fai como o lume igual. O lume vai por onde se... Non mira para ninguén. Bueno, ben seguro. Pois si, mirade que conto máis bonito, Vos veño a contar. A ver, era o día de contalo, porque é o lunes da resurrección. Claro, tamén, foi onte, claro. Testo da Rosa, leu-che ben á mente, si. Onte foi a resurrección, pois estes tamén fixeron así. E tuvo que ser no inverno, así que tuvo que ser por fechas de tal. Claro, tuvo que ser no inverno. Porque tuvo que ser a chover. Si. Non lle quedaron deseos tampouco, Os que cortaron os pinos, dixo. Eles que lle importaba. Bueno, tamén daba igual, quero dicir. Non era... como a hora. Darían unha misa polos difuntos todos, enterraron todos xuntos e listo. E onde os enterraría ali? Fixaron outra vez a muralla, enterraron. No cementerio, claro. Como quedou cova de escorrelajo, pois nesa cova se encheron. Se encheron todo, puxaron os difuntos todos ali, todos mezclados, fixaron unha fosa común. Non peleas, xa estaban igual, miña filla. Si, home, xa estaban no seu sitio tamén. Si. Male!
Pero increíble, de verdade que sí, é. Sí, sí. Arre, caraja. Ti, por moito que fales, non deixas de cosichar, Con ela, por que non? Mais vai lixeira, que non vais a pensar que vai... E sabes o que me chama moita atención? A ver, eu porque xa non sei coser que non me poño, non teño paciencia para tal, nin... Que non digas como di Loli. Bueno, pero o que me chama moita atención é que está tiqui, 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 tiqui. Vas mirar despois as apuntadas. E ni unha máquina industrial é capaz de dar as puntadas tan perfectas como as da miña nai. Agora porque é fío blanco sobre blanco e non as sodes capaces de saber. Pero estas puntadas de sobrilo, Sí. escoita, primeiro doulle puntada de Dorsal. orsal, unha volta de puntada dorsal. E agora estalle dando puntada de sobrilo. Sí. Algo entendo, A cabalo fío. para acabar o fío. Pero as puntadiñas van todas idénticas e máis van todas así, chan, chan, chan. Que é o que me poño, vai nun así, outro así, outro A dar as así. apuntadas. Tuve éxito sempre, non é porque eu dije. Sí. Éxito sempre, porque cando aprendín a coser, a miña jefa facía traxes de chaqueta. Claro, nas solapas había que subrilar, pero unha puntada diante, ao lado de... Contrapique, como é? Contravinculadas. Claro. Unha enriba Se da dabas- outra. No, separadas. Ah. Se esta vai aquí, esta ten que ir no medio. Entendes? Xa. Compaginadas, compaginadas. Sí, sí, sí. Falei unha hora. Sí, compaginadas. Éramos 8 ali a traballar, Sí. empezaron a facer as algunhas, xa cortou. E dicía a miña Elvira, mi madre querida, A xa profesora. anos que morreu o profesor, dicía: Dolores, tal é que facer ti? E facer eu de todas as chaquetas, non periquete. Sas, e xutros quedaban así. Porque te salían ben. E salíame ben a todas a unha. Sempre foi unha preferida para facer Os puntos á vista. nas solapas, a máis no cuello de atrás. Cuidado, porque a solapa é o primeiro que se ve dunha chaqueta, Xa. Do corte, claro. E salíanche moi ben, non? Bo. Perfecta. Perfecto. Con cantos anos empezastes a coser, mamá? Acorda. Aí a coser non tiña... Comproume meu pai a máquina con 14 anos. Esta máquina, Esta que ten vou lá enseñar. Ten ciclo. A ver como se dá Bueno, aquí a antes volta. era de man, pero Non sei puxemos como- no pé. Non sei como se lle dá aquí a volta. Bueno, pois esta máquina. Sí. Esta. Antes era de man, que foi de man que me levaba a miña rapaza a coser na cabeza, para cando íbamos coser polas casas. Cuidado, a máquina é a mesma. Comprobella seu pai. Pero cando empezastes a coser así para aprender, non sei, pero 5 anos ou 6, non vayades a pensar que tiña 15 ou así, Con 15 era unha muller con fillos. Con cousas, non? Bueno, con Non, 15, home. pero bueno. Pero de verdade, con que traballiño me comprou. Comprou unha máquina, que ainda ninguén a tiña dali, e meus pais comprou que eran, comprou unha máquina. Foi a primeira que eu tuve, a máquina. E nunca tuve medo a nada. Home, non. Compraron a máquina e iba a coser polas casas. Claro, daquela silla. Daquela, pois... Tiña unha rapaza que iba comigo a aprender, levábame lá a máquina. Porque ela era tan pequeniña e miudiña que non podía ca máquina. Agora... Bueno, non podía leválo, home, non coincidía, entendes? Levábame ela, a rapaza. Depois tiña unha casa en Ribeiro, dúas, que tiña máquina xa de coser, se non levaba a miña máquina. Home, pois tamén chegar a Ribeira ca máquina coidado, que eran 9 kilómetros. Era moito. 9 kilómetros andando. Íbamos a andar, así. Viña todos os días a andar, se non era para unha cousa, era para outra, pero... Pero, porque se iba a andar a todos os lados. Ibas a andar... Estaba chegou a gastar un peso no autobús. Xa non había, niña. Non había coches de Había un liña. autobús, e teñen ido, que eu nunca fun, que tiña vértigo xa. Nunca fun, ponía unha cesta, pero eu nunca fun. Pero antes había, e tiñas que subir por aquelas escaleiras para arriba, do coche. Nunca sabía. E viña a Ribeira a unha casa, bueno, máis a unha fábrica, Sí. non? Sí, que era a fábrica de gaseosas. É unha fábrica de E gaseosas. viñamos coser aí 2 días na semana, pero tiña máquina xa. Xa tiñan elas máquina. Tiña Carmiña máquina. Viñalle coser 2 veces á semana. Sí. É que cosías? Pois roupa, ás veces, como tiña fábricas de gaseosas, a miña rapaza surcía os calcetins xa a xente que traballaba nas gaseosas, porque tamén lle compraban eles os calcetins, entendes? Xa. Ela surcía-los,
Cando non daba feito ela, pois os calcetins faciam falta, claro. Claro. Axudaba-lhe eu, e depois facía-lhe roupa tamén para a xente. Mira ti. Estaba moi contente, sí. E andaba así 2 días e queres ver. Pois tamén ibas a Corrubedo. A Corrubedo xa sempre. Sempre. E iba a coser á casa de unha e levaba a xente para ali a roupa para arreglar. Non, iba a casa de unha, arreglaba nesa casa, despois iba para outra casa. Iba de Esa casa. cabincha. Hombre, por favor, mira que cousa bonita. Voy a cortar estes fiños. De trapiño vou no agardar como ouro en paño. Sabes como é o ouro en paño? Pois será. Pois, mira que ben se corta a tixeira. A miña non cortaría eu. Cala, que non vale para nada. Non vale para Comprei nada. unha tixeira que non vale para nada. Non podes cortar nin nada. Entón hai que comprar unha boa, Lolo. Eu non sei onde a saio, mas compraba, Ai, E sabes o traballo que me custa cortar con esta tixeira? Joder, pois non... Pois Non hai moito que a compramos, Xa, estou me dando conta que a compramos ali, Xa. na ferretería. Pois, Xa, de onde se compra unha boa tixeira? Que hai que comprar boa tixeira a Lolo, que corte ben. Si que hai de comprar, Home, teremos que ir a un sitio, non sei, de costura, non sei, é que non sei onde ir coller. É que agora, Non sei. non, esa... Podía cortar mellor, podía. Non corte. A máis queres cortar un género de Xa se ve, que se vai... xa se trinca, entendes? Engancha, claro. Xa se trinca. Bueno, Pois é así. igual. A ver, conta máis cousiñas, se non... Home, pois, se non aburre, se non son personal. Claro. A mamá non quere que se aburre o personal. Non. Pois iso, iba un día a Corrubedo. Diz que a Corrubedo iba sempre a Outeiro a coser. Ou a É Teiro. 2 días, si, non podían faltar en Ribeira. A Ribeira. A coser a Ribeira. Ai, tiña moito, Queríanme moitísimo, de Dios, dábanme cada regalo. Que cobraba, sei que 3 ou 4 pesetas, xa non me acordo. Ao día? Ao día. 3 pesetas ao día. 3 ou 4, pero dábanme É que- moitas cousas, 1 céntimo de euro. Non é nada. Pero antes era horre caraja. Xa. Eran cartos. Eran cartos. Daquela Máis eran contenta, cartos, a ver. bueno. Home, viñas que... E máis dabanche cousiñas. Ai, sempre me daban. A xente que lle quería ben. Sempre me daban. Rara é a vez que non me daban algo. Cómprale unha tijera especial para cortar los hilos, non sei como se llama. Xa, o malo é encontrala, Josefina, que máis, claro, que a comprábamos. Temos que mirar por unha tixeira. Si que estou vendo que che vai clá, pero non che corta ben, coño. Sí, home, aquí sí, pero se queres un dobledillo dun pantalón ou así, para nada. Nada. Valen para eso, novas que ainda há pouco que ia cumprir. Xa. Pero bueno. Unha tixeira de merda. As As tixeiras agora fanas de pichiclí, fanas como todo, para que non dure nada, para que... Ainda hai de afilar a que teña aí velha. Ti, vai lá afilar ti? Non. É que agora, antes, todo se arreglaba. Había onde ir a arreglar as tixeiras, pero é que agora xa non hai tampouco onde apretar, onde... Nada. Ou onde... Non hai afiladores. Afilala, xa non hai afiladores. Antes ainda viñan os afiladores pola casa. Un día que vai á Puebla e non de levar por culpa que pode... Non me pensa non O vou. afilador. Eu xa fai moitos anos que non o vexo, Si, eu vi nun día. Un día, unha vez era un lobo. Unha vez era un lobo. Pero son xente que vai na súa bicicleta e hasta o verán non creo eu que... Xa. Os afiladores anden. Nin creo que queden moitos afiladores, nunha mercería, ponme Sonia. Pode ser. Pode ser, podemos ir a mirar ali onde lle compramos os fíos e así esas cousas. Bueno, non sei. Sí, pode ser, claro, ten razón. Pode ser. Antes pasaba o afilador, claro, Susi. Agora xa non. Agora non hai afiladores ni nada. Mas teño unha boa aí, pero... Dicían que esta era boa, esta de tal e tumba. Porque era 3 claveles. Se non é unha mala marca, Non, porque eu recordo sempre 3 claveles ou palmeras. Las palmeras, ou así eran. Ou 3 palmeras, ou algo así. 3 palmeras era a marca. Dunha que tiñas ti de toda a vida, que depois non sei que pasou, e depois viñeron estas novas e non valeron para nada. Tiña unha aquí que é boa, Ana, pero... A ver. Esta. Culicuá. Queda pegado porque tiña que ir un imán. Sei un imán, está ali imantando. Sí. Filarmónica, esta tamén é unha boa marca. Mas esta, cuidado, esta pesa moitísimo. Esa moito traballou. Pois a tixeira quer pesar algo para... Claro, cuidado, é que xa fai outro ruído, Sí. É esta que che ten lo, non ten o fío ben.
Fai aquí unha curviña. Iso se afilaba. É igual, xa se mira. Sí, se afilar ou se apretar un pouquinho. Pois estou cortando isto que total a sacar igual, entendes? Para puntillarse. Pois esta está guai, ves? La filarmónica. Sí. Xa ten moito tempo, Sí, porque ten imán. Teñen imán, non sei se o sabíades, pero as tixeiras teñen Boa, porque teño un imán aquí. Imán. Bueno, hai que imantar tamén, pero isto é para coller os alfileres. Cando che cae un alfiler, ca punta da agulla. Pasas polo chan e xa se enche a tixeira do alfiler. De alfileres, vedes? Pero é normal, andas con eles, ten que ser. Ai! Bueno, pois nada, temos que ir facer de comer, mamá. Lo pensas que che van a vir? Que va. Tamén xa non traballan aí, ben ves? Xa. Bueno, furado e velas vir. Mira, Rosa dime que para mí mellor as Tres Palmeras. Ves como era Tres Palmeras? Non me acordaba mal. Tres Palmeras. Pero, bueno, esta como era? Bueno, se as encontramos desas palmeras, a mí non me importa. Filarmónica, esta é filarmónica. Que non pode. Tamén traballou moi ben, Si. Ten moito tempo. Pesa moitísimo, unha pasada, Si, traballou moi ben de Dios. Pois ten unha pena, non... Pero, que va, este que se non serra. Veselle no medio. Non, porque está mal, igual. Está mal. Había que apretar e afilala, pero estaría guai, Porque esta ten moito tempo. Tres claveles tamén teñen os chinos. E non valen pa nada. Xa. Estou aburrindo a xente. Bueno, pois veña. Cada un a facer de comer. Hai que ir estonar as patacas e a poñer a carne de adobo. Porque a carne, ou se podes comer carne? Ou se podes comer ovos. Carne, ovos. Ou se tortilla, todo o mundo. Carne podes comer sempre sin pajar a bula. Ahora Dios perdonou a todos. Si, Dios volveuse moito máis venéreo. Ahora se lle perdona a todo o mundo. Se todo o mundo pode comer carne. O día de que? De enterro. De resurrección. De morrer. O día de morrer Nuestro Señor, ora pode. Que vas cociñar, Lolo? Eu lentejas. Eu vou facer unha tortillinha, pois é o día de comer os ovos. Pois é o día de comer ovos, a miña nai as tradicións non as hai que perder. É unha ensaladinha, pois non. Tortilla con ensalada. Pois non. Con unha lechuguinha da horta. E con oviños das miñas galiñas. Bueno, como a marquesa. E como a marquesa de Comillas. Pásame como ese home tamén, que, a tortilla, Ves? Pois tiñalle gana, cando lle tes gana a cousa é a mellor comida do mundo é a que lle tes gana. Ainda que sea verdura. Bueno, o trapo xa está listo, agora xa... Despois seguimos con este enterro. Dille hasta logo. Eu vou dar un paseo, ala. Está a facer unha cousa moi bonita. Está facendo unha blusa que é guai. Está facendo unha blusa para ela. Pero bueno, cando teña tempo. Cando teña tempo é máis gana. Porque a miña nai paselle igual que a min, Non só hai que ter tempo. Hai que ter tempo e gana. E gana. As dúas cousas, sabes, ten que coincidir. Porque senón nada. Nada, min chica. Bueno, agora vamos dar un pasiño e máis vamos poñer a tarteira ao lume. Porque parece que abreu o soliño. Bueno, xendiña, ala, veña. Que vos vaya moi ben. Que vos vaya ben. Un biquiño. Moi ben. A ver, este chisme, como é? A ver, espera. Vai lento, disque. Como vai? Non tes ben o internet, non? Pois nin idea. Veña, portate